As comarcas do Barbanza e Murosnoia, ao contrario do que aconteceu en outras zonas, seguen a ser populares. En datos xerais, en número de votos, o Partido Popular continúa a ser a forza máis votada, con 17.959 sufraxios. Aínda así, a súa hexemonía vese ameazada cunha suba incuestionable do Partido Socialista. Aumentou 5.470 votos, quedándose a tan só 69 dos populares. O PSOE recupera concellos como os de Rianxo, Boiro, A Pobra, Outes e Muros, municipios en todos eles nos que o Partido do Puño da Rosa foi o grupo máis votado. O Partido Popular, aínda que cae significativamente en número de apoios en todos eles, segue a conservar Ribeira, Noia, Lousame e Portodosón, neste último por apenas 4 votos. En canto ao resto de forzas políticas, destacar ao igual que noutras zonas a irrupción de Vox, que pasa de apenas 78 votos en 2016 a 3.374, con resultados sorprendentes como é o caso de Ribeira, onde chegou aos 1.062 apoios. Tamén suben Cidadáns, en datos xerais, en máis de 2.150 votos en relación cas últimas xerais, e o Bloque Nacionalista Galego, con 2.711 sufraxios máis, axudado tamén polo descalabro de En Marea. Ningún dos candidatos do Barbanza con serias opcións de obter representación no Congreso, os dous nas filas do Partido Popular, o noiés Julio Bustelo, número 5 pola provincia da Coruña, e a ribeirense Mariola San Pedro, no número 6, estarán en Madrid. Como tampouco estará o único candidato do Barbanza ao Senado, neste caso polo BNG, o exalcalde de Boiro, Xosé Deira.